Fun facendo como que cada persoaxe, cada páxaro, representase algún tipo de valor negativo do que é o capitalismo, non? Visualizas todo moito mellor, se che ocurren novas saídas ou recursos, é como máis visual todo. Ola, son Martín, son o director de To Ver or Not To Ver. Eu principalmente adícome a temas de ilustración, aínda que, bueno, últimamente un pouco máis ao mundo audiovisual e tal. A idea surgiu un pouco porque eu estaba ilustrando un libro infantil que estaba protagonizado por páxaros. Eu estaba facendo as ilustracións, o texto era de outra persoa. E nada, durante ese proceso, no que estaba facendo tantas ilustracións con páxaros, non sei, empezaronse a ocurrir como ideas máis para adultos, digamos, con aves. Entón, fui nas anotándoas todas nun caderno, e durante todo ese proceso, durante uns meses, estuve anotando pequenas ideas, facendo debuxos, con algún páxaro, e así, bueno, un pouco de material relacionado con aves. E o caderno quedou aí durante un tempo, un ano e pico, e un día abrindo, empecé a repasar un pouco todas as notas que tiña, e descubrín máis ou menos que había como un pequeno nexo en común entre moitas destas historias, non? Era o tema do capitalismo, de alguna forma, historias como, bueno, relacionadas coa actualidade e co tema do capitalismo. Entón, foi cando fixen como unha pequena selección de historias que contiñan esta temática, pensando xa en intentar darlle como unha unidade a todo isto. E pouco a pouco fun tirando un pouco do fío, fun quedándome con algunhas delas que tuveron como unha temática lixeiramente diferente, porque cando fun creando a historia, estaba como capitalismo como tema central, e fun facendo como que cada persoaxe, cada páxaro, representase algún tipo de valor negativo do que é o capitalismo, non? Por exemplo, está o cuco, que é como o vivir para traballar, despois está o individualismo con outros páxaros, noutros tamén está como a resignación, de cando, bueno, pues cando estás aí queimado, que te están explotando e, bueno, non sabes como reaccionar e te deixas un pouco levar. E, bueno, un pouco así o espectro de persoaxes, non? Do que fun traballando. Traballando xa directamente con imaxes, máis que nun guión directamente. Entre que fixen a animática, guión, pasou un ano e pico ata que empezamos a facer a produción. E depois a produción, a verdade, que foi bastante rápido todo. Normalmente, o sea, tamén fago cómic, empecé feito dibuxando, o cómic levou ao mundo da ilustración, e o mundo da ilustración levou un pouco a animación, porque empecé facendo backgrounds, fondos, o sea, ilustración puramente en películas de animación. Entonces, unha vez que estiven dentro das películas de animación, empecé un pouco a aprender un pouco como eran os procesos, en vez de facer cómics con algunha historia que tiña, pues, apeteceume probar na animación. Normalmente, cando fago os cómics, digamos que para min o dibuxo é como unha especie de escritura, e máis que escribir, solo dibuxar. Entonces vou narrando aí a base de dibuxos. Por exemplo, na curtametraxe La Noche, a primeira que fixen, foi o proceso inverso, é dicir, empecé a facer un guión e despois pasei no storyboard, digamos un proceso estándar, pero non me gustou, non me sentí nada cómodo, e nesta nova curta quixen volver ao proceso de traballo que fago habitualmente nos cómics, porque penso que cando dibuxas visualizas todo moito mellor, e se che ocurren novas saídas ou recursos, é como máis visual todo. Eu necesito velo para ter todo máis claro. Sí, é o segundo ano que veño por aquí, o primeiro ano que vin xa me gustou moito a selección, as curtas que vin, e un pouco o ambiente que había, co cal, este ano que estaba a curta seleccionada, pois non tuve en dúbida que me apetecía volver a vir, e bueno, con ganas de ver máis, de seguir vendo este último bloque. Unídevos ás nosas filas, freaks!